Ben, son Xulio Valcárcel e ando ás envoltas con varios proxectos. Por regla xeral, os escritores aínda non rematamos unha cousa e xa empezamos con outra. Remato de facer unha obra con Nito Davila, un pintor, que é unha indicación a través dun diálogo entre a parte plástica e a parte literaria, con textos autógrafos e con deseños do propio pintor. E tamén teño a piques de saír, correxín estes días as últimas galeradas, unha antoloxía sobre a poesía mapuche, consecuencia dunha viaxe que fixen por Chile, e ali, a través de Edmundo Moure, un escritor chileno de orixe galega, faloume da cultura mapuche, que é realmente un pobo moi interesante, que foi históricamente perseguido non só por Valdivia, senón polos conquistadores españois, senón tamén polos propios chilenos. O pobo mapuche está nun proceso de aculturización, cun éxodo masivo da zona rural cara á zona urbana, e está perdendo as súas señas de identidade. En ese proceso de aculturalización e desfaralamento da súa propia identidade, os poetas mapuches actuais están tentando de recuperar a tradición oral que foi a característica máis definitoria da súa traxectoria histórica e cultural. Entón, pareceme que será realmente un tema moi interesante dar a coñecer en Galicia, en casi por primeira vez no resto do Estado, a estes poetas que mapuche significa homes da terra, que teñen, como digo, a terra como referente fundamental da súa obra. E logo tamén estou a traballar nun ensaio bastante denso e bastante longo sobre a figura de Miguel González Garcés, poeta da Coruña, que eu estimo que aínda non tivo a dimensión e o posicionamento que pola súa calidade literaria e pola aportación a chega que fixo no seu día merece. É un ensaio bastante denso que fai sobre a súa vida a nivel da biografía e tamén unha análise máis ou menos detallada de todos os seus libros.